2, Sociedade Deportiva Logroñés 3, Burgos 0, Racing 3, Noja 0, Leonesa 3, Tropezón 0, Zamora 0, Unión Deportiva Logroñés 1, Guijuelo 2, Ourense 1, Avilés 2, Coruxo 0 e Caudal 1, Marino de Luanco 0. Temos moi arriba, situado case en todo o alto da clasificación, a un Racing de Ferrol Tito que parece capacitado para loitar por subir de categoría. Sí, ademais creo que se lleve cada día máis firme, máis seguro, demostrando para min esa superioridade de calidade que ten respecto aos outros equipos. A verdade é que vai a rematar esta primeira volta para min merecidamente moi arriba. E con Manu Barreiro en estado de gracia nas últimas xornadas, aquí marcaba ese primeiro tanto no minuto 9. Todo un killer, Manu. Sí, para mí é un xogador de superior categoría. Pois aí estaba, facendo ese tanto ante o filial sportinguista, un filial que non se rendeu e que conseguiría empatar no minuto 72 nesta xogada. Non está moi ben a defensa, e Vera marcaba. Cal foi a chave? Que o Racing non tardou ningún minuto en volver a adiantarse no marcador e atención ao golazo de Manu Barreiro para poñer ese 2-1. 9 goles para él na temporada, nada máis sacar de centro logo do tanto do empate, facía iso. Vaya día que levamos de remates de chilena en posturas estranas, acrobáticas. É máis difícil este que o de Diego Costa. A min en certos aspectos, Sí, sí. en certos aspectos, en certos movimentos, lémbrame moito a Ibrahimovic. Pois aí está Manu Barreiro con eses 9 goles, lembrándolle a Ibrahimovic a Luis Timiraos, dándolle o triunfo ao seu equipo, triunfo que completaba despois Rubén Comesaña, pois con todo e con iso, Manu Barreiro non estaba satisfeito ao final do partido. Que sufrimos, sobre todo na primeira parte, un pouco hasta que metimos ese gol, que creo que hasta foi inmerecido porque non estábamos facendo o noso fútbol na casa e bueno, o mellor de todo creo que foi o resultado porque hoxe creo que non nos encontramos a nosa identidade, sobre todo na casa. Partidazo a vendeira semana ese Oviedo Racing de Ferrol, cos dous equipos moi arriba na clasificación. Mais arriba está o Guijuelo porque acabou superando ao Clube Deportivo Ourense nesta xornada, un Ourense que se adiantou no marcador non puido aguantar. Magua. O do Guijuelo xa está deixando de ser unha sorpresa e confírmase como unha auténtica realidade. Ese campo ten pinta, Tito, de que é moi complicado. Cho digo eu, que estiven aí varias veces, incluso xogamos aí unha fase de ascenso co Deportivo B fai anos xa. Sí, é verdade, sí, sí. Pequerrecho, sensación de moi incómodo por rival, moi incómodo. Sobre todo a erva sintética complica moito o fútbol. Alex Fernández facía o tanto do equipo de Luisito no minuto 9, e tal e como aconteceu no caso do Racing de Ferrol, quizáis a chave foi que o Guijuelo non tardou case nada en empatar o partido, neste caso con ese gol de Valero. Ademais, adestrador galego no Guijuelo. Rubén de la Barrera, sí, además moi xoven. Que escola é? Dos que les gusta xogar, que tratan de que o seu equipo xogue, ataque posicional, ele é desa liña. Golazo de Pino, por certo, para ese 2-1 definitivo a prol do Guijuelo, o líder da categoría. Ian aí nesa última xogada, a expulsión de Adrián Cruz, xa co encontro decidido ese maiores atrancos xa para o equipo ourensanista que non podía aspirarse a sacar nada positivo despois dese gol que marcaba Pino para o Guijuelo. Imos cun Celta B, Luis, que conseguiu remontar por 2 veces ante Oviedo en Barreiro. Fixolle fronte a todo un Real Oviedo auténtico gallito da categoría. Sí, pero un Oviedo, Luis, que como sinalamos outras semanas, tío, dicías tamén, Tito, que non xoga case nada. Non, é un equipo basado principalmente na
ser práctico, tratar de non cometer erros, fútbol moi directo, pouca combinación. Granero, bueno, é desa línea de adestradores que buscan o resultado por encima de outras cousas. O Celta B hubo momentos que demostrou na concepción do xogo moita superioridade co Oviedo. Que pasa? Que ao final a experiencia puido cos chavales. Pois repasamos o acontecido nese partido co empate entre o Celta B e o Oviedo. O filial celeste sumou un valioso punto en Barreiro ante un dos favoritos ao ascenso como é o Oviedo de Carlos Granero. Os visitantes adiantáronse no minuto 6 de partido logo dun erro arbitral de Valentín Pizarro que non viu o agarrón de Alain a camiseta do central Antón. Co temperán 0-1, o equipo de David de Dios non baixou os brazos e uns instantes despois, nunha boa xogada que comeza cunha apertura desde o centro cara esquerda, Añón consegue acomodarse a pelota e centrar a cabeza de Borja Iglesias, que bate a Orlando Quintana. O empate deulles confianza aos locais que a partir dese momento foron os donos do partido. Pero Oviedo non está nos postos altos por casualidade. As súas xogadas a balón parado son moi perigosas en este córner de Susaeta. Lograron o segundo. Primeiro rexeita baixo paus Borja Iglesias, pero logo no terceiro remate, o de Javi Hernández, Maceira non acerta no despexe. No treito final chegou o gol de Aitor a pase de Borja Iglesias. O pase magnífico e a definición perfecta. De Ceu se cadra algo máis o Celta B, pero que visitaba Barreiro era un dos aspirantes ao ascenso. Como Compostela descansaba esta xornada, só nos queda por repasar o que fixo o Coruxo, neste caso, caer derrotado en Avilés. Sí, non han collido tres partidos seguidos puntuando, están ganando, perden. Gustalle moito. Sí, non están arrancando e, bueno, esperemos que en xornadas sucesivas. Eu escoitaba cando viña a Rafa na radio, na Galega, dicindo que que os 4 partidos que veñen son importantes para eles e creo que van a poñer aí toda a concentración para tratar de sacalos. Que son as cousas, non acaba de sacar resultados, pero aínda non están postos de descenso. A lectura positiva que hai que facer de todo eso. Pois nada, repasamos este partido que supuso unha nova derrota do Coruxo de Rafa Saez. Foi un comezo desesperanzador. Con 3 minutos, gol do Avilés. Unha xogada de Matías que culmina a Les Arias, o goleador do equipo. 6 tantos esta temporada. O castigo chegou moi cedo. O Avilés abriu o partido con máis concentración e máis intensidade. Recolleu as dúbidas galegas, como ese tiro de Ito. O equipo asturiano, invicto como local, é o conxunto menos goleado da categoría. O Coruxo non atopou fisuras no rival, tivo poucas ocasións, as mellores, Besada no primeiro tempo e Antúnez na segunda metade. Quedaban 30 minutos e o Avilés sorprende, sentencia con gol de Camochu. Non semellaba un lanzamento con tanto veleno. Quedou o Coruxo sen reacción dende ese momento e tan só chegou un tiro de Sergi no tempo de prolongación. O líder, o Guijuelo, será o seguinte rival do equipo galego no Vao. Temos as redes sociais, os teléfonos, a centraliña case colapsada, con esa comparación que realizaba hai uns minutos Luis Timiraos de Manu Barreiro con Ibrahimovic, chamadas desde Suecia, o axente de Manu, moi agradecido, Ibrahimovic tamén. Luis, que tes que dicir a toda esta xente que agora mesmo... Que tanto espera, non? Por favor, explícanos esa comparación. Salvando as categorías, evidentemente. Un está xogando en segunda B, outro está xogando en primeira. Tamén vos digo unha cousa. Manu Barreiro non se esconde en partidos importantes, como dis aquí que se esconde Ibrahimovic. Tito, entendemos esa comparación como algo pois que, salvando as categorías, sí que evidentemente é un estilo de xogador. Son xogadores moi parecidos, aí coincido con Timi no que é a súa concepción do fútbol, como se manexan, pero bueno, claro, un está onde está e outro está crecendo. Aproveitando, sen comparar xogadores con tanta distanza en categoría, hai algunha pregunta en Twitter, neste caso de Raúl Villares, por exemplo, que nos pregunta que nos gusta máis, Joselu ou Manu Barreiro? Que queres máis, a papá ou a mamá? Claro, son dos xogadores que para min están demostrando que o ano que ven sí que teñen que dar un salto na categoría. Teñen calidade, son dos xogadores para mí moi parecidos no que a interpretación do fútbol, teñen moita mobilidade a pesar de ser tan grandes e moita calidade, e gol os dous, creo que van empatados ou un gol un por arriba de outro. Creo que os equipos galegos teñen os mellores goleadores da categoría. Luis, Joselu, Manu Barreiro, Ibrahimovic... Depende para como como quera xogar.
Non te mollas. É que Son dous grandes xogadores son complicados. xogadores moi difícil, totalmente diferentes. Bueno, pois nada, moi diferentes, pero grandes xogadores en calquera caso, tal como explicaba Tito. Bueno, pois imos repasar esa clasificación da segunda vez. Temos o Guijuelo de líder con 27 puntos, non é unha casualidade, xa o dicía antes Luis. O Racing de Ferrol segundo con 27.